A colaboración entre o Servizo de Endocrinoloxía do Hospital do Barbanza e o Concello de Boiro terá como resultado as primeiras xornadas de prevención da diabetes que se celebran no Barbanza. Esta xornada vai se realizar o día 23 de 10 a 2 da tarde na aula de multiservicios aquí no mercado municipal e entre a parte dun punto de información do que van a dispoñer todos os visitantes van realizar unhas probas médicas. Esta campaña está dirixida tanto a pacientes diagnosticados de diabetes como á poboación en xeral. Os primeiros recibirán recomendacións específicas para tratar a súa patoloxía, mentres que o resto de persoas coñecerán os principais factores de risco e os consellos para previr a aparición da diabetes. Entonces vamos por unha parte en todas as persoas que se acerquen e que non teñan diabetes a intentar darlles información de como evitala a través de estilos de vida saudável. Por exemplo, a través dunha dieta, de exercicio físico e ademais vamos a facer probas de glucemia capilar, é dicir, o pinchaciño no dedo para mirar o azúcar, e de tensión, que son factores de risco tamén moi asociados á diabetes. Tamén vamos a intentar medir cintura e calcular un pouco o peso, a talla e o índice de masa corporal dos pacientes, posto que a obesidade, que é a outra epidemia do século XXI, va moi da man da diabetes.